Eu son César, teño 15 anos, son de Venezuela, mellor dito en Caracas, e cando vin a Coruña, a verdade é que non sabía que era o galego, ata que me enterei de unha campaña de aquí tamén se fala que é increíble, a verdade, incluso antes diso non falaba moito galego, o sea, o veía como algo normal, non? A lingua e tal, pero dende que foi a Italia e aprendín a falar italiano, entendín que a lingua ten cultura, ten temas para falar e de verdade que vale la pena aprender a falar ese idioma, entón a verdade é que por iso estou aquí, aquí tamén se fala. Eu son Celia, nací en unha cidade pequena preto de Barcelona e pois cheguei a Coruña bastante pequena, entón pois xa tiña integrado o galego no uso no colexio e tal. Sí que a verdade é que non utilizaba tanto, ao mellor de feito nas clases de galego non falaba galego, pero xa chegar aquí ao Insti, que se fixese a campaña e meterme na campaña, xa tomeime máis en serio o que significa o galego e como a cultura e todo iso. Eu aparte, na miña casa con meu pai, ás veces sigo mantendo a fala en catalán. Ola, eu son Igor, eu son de Ucraína. Levo aquí 2 anos e medio. Cando vine aquí costoume un pouco aprender o español porque non sabía nada. Despois o galego. Os meus pais só falan ruso e ucraniano, pero tamén les estou axudando co galego e español. Cando cheguei aquí, vin que facíanse moitas cosas no galego, entonces participei, vin que facíanse festivales, concertos, músicas, gravándose aos famosos. Gústame o galego falar. Eso. Aquí tamén se fala galego.